6 meses, pero de prácticas oficiales de la escuela. Sí. Pero después en verano, que siempre suele venir. Gracias por asistir a la presentación pública de este evento que para el Concello de Tomiño va a ser muy importante a lo largo de finales de este año, principios del año que ven. Que lle chamamos un evento que no que vamos traballando dende maio e quere ser pois, unha homenaxe que estamos convencidos de que o Concello de Tomiño lle debe a Antonio Fernández, un pintor reconhecido a nivel galego, a nivel estatal, a nivel internacional e que naceu en Goián, como todos sabéis, un pintor de Goián. Levamos dende maio traballando no Concello para sacar adiante esta homenaxe, pero quixemos facelo non como unha actividade cultural máis do Concello, que, digamos, organiza a Concellaría de Cultura, sino que quixemos darlle pues, participación a todo o mundo e a todos os colectivos de Goián que os están aquí representados e que levan traballando duramente na comisión que organizará todos estes eventos que están planeados. ¿No? Dende o Concello queremos darlle as grazas a todos eles, aínda que sei que o fan de corazón e de moi bo gusto, porque de boa gana, porque todos estaban convencidos como a nós de que Goián e Tomiño pues, lle debía esta homenaxe a Antonio Fernández. Eu o que vou a facer nesta rolda de prensa é ler un manifesto, o manifesto da Comisión Antonio Fernández, que recolle un pouco as inquedanzas e tamén os eventos que se acordaron levar a cabo pois, dende este domingo, digamos, que empezamos xa co certame de pintura ata febreiro do ano que ven. Queremos que sea tamén un ano escolar ou parte dun ano escolar Antonio Fernández, por eso están implicados as escolas, os nenos e nenas de Tomiño, porque queremos que esta figura permaneza para o futuro e que mellor que eles para conservar a memoria e facelos participar. Bueno, paso a lervos entón o manifesto da comisión que dice que no pasado 20 de maio o Concello de Tomiño varias asociacións e entidades colectivas vencelladas a Goián así como un grupo de veciños e veciñas reuníronse no centro goianés e decidiron constituir a Comisión Antonio Fernández. Todos nós estamos sensibilizados coa figura do insigne pintor goianés Antonio Fernández Gómez e somos conscientes de que até agora o seu legado non ten o coñecemento social que merece. Así mesmo, recoñecemos que as institucións públicas non deron resposta á protección e promoción do seu patrimonio cultural. Foron derrubados tanto a súa casa natal como o seu taller, a feito de que fai máis grave tratándose dunha persoa solidaria e participativa que donou os terreos para construir as escolas de Goián, o cal consideramos que existe unha débeda histórica do povo e da administración pública con esta persoa. Os colectivos da Comisión Antonio Fernández Os objetivos da Comisión Antonio Fernández serán recopilar, identificar e dar coñecemento o traballo artístico do pintor, valorizar a figura humanista, filántropa e social da persoa e evitar que a súa figura nunca máis caia no esquecemento entre os veciños do Concello e da comarca. Despois de varias reunións de traballo e valoracións colectivas, concluíuse que se celebrará o ano Antonio Fernández, no cal a Comisión desenvolverá e executará as seguintes actividades. 1. Crear a Bolsa Antonio Fernández co obxecto de contratar a un licenciado en Historia da Arte para catalogar a súa obra e recoller información e documentación alrededor da súa figura. 2. Adicar unha aula das Escolas Vellas para albergar material e documentación que se recolla criando a Aula Museo Antonio Fernández que pretendemos que sexa xermen do futuro museo. 3. Organizar a exposición Antonio Fernández, pintor de Tres Mundos, comisionada polo crítico de arte Carlos Bernárdez e que se celebrará no Centro Goianés do 4 ao 20 de outubro. 4. Organizar o primeiro certame de pintura ao aire libre Antonio Fernández o domingo 25 de agosto, que estará patrocinado polo Concello e a Comunidade de Montes de Goián. Crear un portal web que chamamos antoniofernandezpintor.com,
no cal se recollerá información e documentación sobre a súa vida e a catalogación da súa obra. Sexto, viaxe ao Museo Provincial de Lugo, aberta a todos os veciños e veciñas de Goián, para que coñezan a sala Antonio Fernández, sita en dito museo, a cal se fará o 29 de setembro. Sétimo, declarar ano escolar Antonio Fernández, no cal estarán involucrados as direccións dos centros de ensino, especialmente do CEI Pintor Antonio Fernández, no que se dará a coñecer a exposición e a súa figura entre o alumnado. Octavo, campaña do comercio, a proposta de Adeto, tamén aquí representado, onde cada establecemento comercial colocará unha réplica dun cadro de Antonio Fernández en sinal de apoio á difusión de todos estes actos. Nove, en novembro celebrarase o ciclo de cinema Antonio Fernández, no cal se proxectarán filmes relacionados coa arte a proposta do Cineclube Poleiro. Dez, homenaxe musical o 16 de febreiro, precisamente no 132 aniversario do seu nacemento, organizado pola Agrupación Musical de Goián. E 11, solicitude ao Pleno da Corporación Municipal o nomeamento de Antonio Fernández como fillo predilecto a título posto. Os abaixo asinantes, comprometémonos a traballar a prol destes objetivos e a difundir estas actividades coa idea de desenvolver o que el tanto aportou á sociedade e contribuir a que o legado Antonio Fernández se sea transmitido ás xeracións futuras. E os asinantes son o Concello de Tomiño, a Comunidade de Montes de Goián, a Asociación de Veciños de Goián, o Centro Goianés, a Comunidade de Usuarios de Aguas de Goián, a Asociación Cultural Eliseo Alonso, o Cineclube Poleiro, a Asociación Xuvenil Taíña, a Fundación Xavier Pousa, a Fundación Piñeiro, a Agrupación Musical de Goián, a Deto, o Goián Club de Fútbol e o Colexio Pintor Antonio Fernández de Goián. Como vedes, trátase de unha comisión a que está incluída, aparte destes colectivos, tamén outras persoas que a título individual quixeron participar e ás cales lle agradecemos a súa chega e a súa participación neste tempo, pero quixemos que sexa, sobre todo, unha homenaxe colectiva. E facemos a presentación, esta rolda de prensa hoxe aquí, porque precisamente o domingo é cando temos pues, o certame de pintura ao aire libre. Este domingo, na Fortaleza de Goián, teño que decir que xa hai inscritos máis de 30 pintores e pintoras. E, bueno, a partir de aí, con todo o que dixemos, seguro que algún membro da comisión pode comentar máis polo miúdo ou quere comentar algunha das cousas, e senón, pues, estamos tamén abertos ás vosas preguntas. Che, comporta-te que... pronto. No, se ayer te viene pronto, e digo, pronto que es para ti, sempre para ser la fiesta.